O Concello de Sanxenxo deu comezo ao Nadal o día 1 de decembro co acendido do seu alumeado municipal. Agora, a Concellería de Cultura presenta a programación de actividades que se realizarán na vila nestas datas festivas. Iniciativas que comezarán o día 24 co Porto Norte. Queremos convertir Porto Novo pois no lugar onde vive Papá Noel. Vamos a chamar Porto Norte e vamos a ubicalo na Casa do Fernando. Todo isto a partir das 4:30 da tarde. Estará acompañada tamén a xornada de Porto Norte, estará acompañada pois pola ciclocabalgata de Papá Noel, non? Que será pois co Clube Corbelo. O 27, 28 e 29 terán lugar as actividades no pabellón de Baltar para a xente moza maior de 12 anos. Se vai a transformar nun pequeno parque de aventuras onde poderán disfrutar de actividades pensadas para eles. Pois aí podemos encontrar un rocódromo, unha tirolina, un toro mecánico e máis sorpresas que seguro farán que se acheguen os mozos a participar de 7 a 10 da noite. O día 31 comezará coa queima dos calendarios e a toma das 12 uvas, e pola tarde terá lugar o chapuzón solidario. A acción solidaria ten que estar presente nestas datas, facémolo a través da Fundación Aladina, colaborar pois con estes nenos, non, que teñen esa doenza pois tan mala e tan negativa como é o cancro. E nada, o único que pedimos é un donativo de 5 euros para poder darse un chapuzón ben fresco na praia de Silgar. Os días 3 e 4, os máis pequenos volverán a ser os protagonistas con Sanxenxolandia, un evento que contará con numerosas actividades que se realizarán no pabillón de Baltar e contará coa visita do Trasno Fantástico. Terán pois o Plastichef, terán o da granxa montable, terán moitas actividades para que eles poidan disfrutar e pasar pois os seus momentos tamén de ocio. O día 5 chegará o momento dos Reis Magos, cunha comitiva pola mañá que percorrerá as parroquias no Tren Mago e recibirá aos rapaces pola tarde. Darlle un pouco de maxia, que é o que buscamos todos, para que sigan querendo nos Reis Magos, para que sigan vivindo e para que sigan disfrutando, non? Ese momento de chegar, sacarse unha foto ou saudar ao seu rei favorito, porque non todos van a todos, cada un quere o seu rei. Con esta programación, o Concello busca que a veciñanza de Sanxenxo recupere a ilusión e a alegría do Nadal. A programación pecharase o día 6 co concerto da Banda de Música de Sanxenxo no Pazo da Cultura Emilia Pardo Bazán. Todas as actividades son gratuitas con capacidade máxima de ocupación segundo a orde de chegada.